Temos que falar de cine, o derradeiro programa de cine desta tempada antes de que veñan as festas e que fagamos ese parón. Voltaremos, lembro, a semana do 12 de xaneiro, voltamos puntuais a nosa cita aquí en Radio Culleredo, pero estas semanas de Nadal pois aiximos deixar para que os nosos colaboradores e colaboradoras descansen de nós e vostedes tamén pois que descansen un pouquiño de nós para que podan centrarse nesas festas navideñas. Pero, por certo, no Nadal tamén podemos ver cine, tamén podemos ver pois series de televisión. Que mellores días que esos para ver algunha peliculiña ou para lembrar algunha, facendo tamén unha tradición cinéfila como teñen en moitas casas. Fernando Sampedro é o noso guía particular de cine e de series de televisión aquí en Radio Culleredo, artífice das nosas crónicas cínicas. Que tal? Moi bons días, Fernando. Moi bons días. Pois, pero eu creo que os ointes creo que non necesitan descansar de nós, Creo que están desexando, non sei, están desexando que chegue este momento todos os martes aí para ver a quen poñemos na lista negra, a quen alabamos, porque ademais, claro, se fóramos outro tipo de programa que comentamos novedades, non? Ou ben de cine, ou ben de plataformas, bueno, que tivéramos un criterio, un guión preestablecido, pero non, aquí falamos do primeiro que se nos ocurre. Entonces, home, unha idea temos de falar de 2 ou 3 peliculiñas e tal, pero ao final non sempre la respetamos. Das últimas que vemos, pero despois sempre nos imos indo polos cerros de Úbeda. Bueno, non sei xa que non nos vamos a marchar moito porque chega o Nadal, eu non sei se poderemos recomendar algunha cousa para o Nadal, ou si? Sí, home, sí. Cousiñas sempre hai, máis aló das típicas películas navideñas, que, bueno, aí xa é a gusto do consumidor. Sí, eu recoñezo que vou ver esta que comentábamos outro día de Michelle Pfeiffer, esa sí a vou ver. Como é? Vaya Navidad, creo que se chama, non? Sí, bueno, é que os títulos, faise un pouco un lío, Esa supoño que caerá. Vai caer tamén outra, que estou fatal hoxe de títulos, pero non son moi profundas tampouco, pero protagonizada por unha parella, bueno, moi simpática, que se a seguides nas redes sociais, pois dá moito xogo, non? Destilan moi bons rollos, son moi divertidos. Na súa granxa, sempre Kevin Bacon e Kira Sedgwick, pois un dos matrimonios mellor avenidos de Hollywood, non? Que levan, pois, uns 40 anos xuntos ou máis, bueno, pois se os seguides no seu Instagram, a verdade é que son moi divertidos e transmiten sempre alegría e felicidade, non? Eles viven nunha gran granxa con animales. Aí non me acabo de creer que a traballen toda eles, pero bueno, en fin. Vaya pullita, Claro, a ver, é que terán axuda, evidentemente, porque aparte é un rancho grande, alono rancho grande, non? Pero bueno, polo menos xa fan bastante máis que outros dos seus contemporáneos, non? Non recordo como se chama a película, se acaba de estrear, bueno, evidentemente, pois é unha comedia romántica, pero para eso te teño a ti, Fran, para que busques aí esta recente estrella. Sí, dame tempo porque hoxe está así desperezándose, vai frío e está así sacándose o frío ao ordenador. A teño, que ademais a estiven vendo outro día a película, teño na punta da lingua, pero cho miro agora en San Google un momentiño, esa xa digo cando se quenza o ordenador porque está hoxe ten frío. Pois esa podería ser outra das... Estou falando, xa vedes, de películas lixeiras, non? Para despois de comer, dos días festivos, en ver en familia, incluso. Non estamos coas nosas raruneces habituais que sacamos. Bueno, en ese aspecto temos aí Good Boy xa a punto de caramelo para ver en calquer momento, que para min é unha das películas máis esperadas da temporada, xa falamos dela, esa Home Invasion, non? Na que contada dende o punto de vista dun canciño, o canciño da casa, bueno, que está despertando admiracións e expectación por todas as partes, non? Pois xa nos chega aquí, xa está disponible en Filmin, Good Boy, bueno, pois vai ser das primeiras que vexa agora a partir de hoxe.
Que máis? Bueno, evidentemente, a nivel de salas, non? Pois a gran estrela creo que é a terceira entrega de Avatar, Fuego e Ceniza, se chama esta vez, que, bueno, é como o Juego de Tronos, non? Parecía que non iban chegar nunca ou as secuelas de Star Wars. Eu, a verdade, era moi escéptico. Cando se falaba fai 30 anos ou máis de que aquelo de Star Wars, que esta é a triloxía do medio e George Lucas quere facer dúas triloxías. De Avatar fai 15 anos que si James Cameron quere facer tamén unha triloxía, bueno, ou máis incluso. Xa non sei nin cantas se decían. De os libros de Xogo de Tronos de George R.R. Martin, que saiu a finales dos 90, saiu o primeiro, e dende o principio se decía que eran 7 libros. Bueno, creo que ainda lle quedan 2 por publicar. Non, por escribir, igual os ten escritos, pero eso non o sabemos. Pero o home vai cumprindo anos, de momento, mira, por sorte, están tanto George Lucas como George R.R. Martin, o autor de Juego de Tronos, como James Cameron, pois están todavía con nós, non? Neste plano existencial, cousa que tristemente non podemos decir de Rob Reiner, que, bueno, está en todos os noticiarios, non? Desde onte por esas tráxicas novas que leímos sobre que tanto el e a súa muller pois apareceron coitelados, asesinados na súa propia casa, non? Que, bueno, o principal sospeitoso pois é o seu fillo, drogadicto, con problemas mentais, que bueno, parece ser que de momento, presuntamente, bueno, o principal sospeitoso de cometer este horrendo crime. Que non había moito que morrera, non tanto que morrera o pai, Carl Reiner, non? Efectivamente, tamén, bueno, Carl Reiner xa morreu fai uns anos, Bueno, pero non tanto, non fai 3 ou 4, non? Algo así, ou máis. Sí, igual fai algún máis, non che sei decir exactamente, pero sí, que non fai 20 anos, evidentemente. Non, ni moito menos, non. E, home, pois mira, Robert Reiner é un director que eu particularmente sempre lle tive un cariño, non? Porque a verdade é que non ten ninguna película mala. Quizás non teña algunha obra maestra, pero sí ten películas inolvidables. E se a repasamos, igual estamos falando de Rob Reiner, algún ointe non lle soa o nome, porque dice, que eu non estou moi posto en directores e tal. Bueno, pero se empezamos agora a comentar, por exemplo, que imos facelo, evidentemente, porque ademais é que as súas películas son ideales para estas datas, pois sí, se pode decir que todas. Acaba de estrear recentemente, xa falamos aquí dela, a secuela de Spinal Tap, que foi a súa primeira película, bueno, se cerrou o círculo, pois ese mockumentary, ese falso documental sobre esa ficticia banda de rock que se volveu realidad, pois foi coa que empezou nas tarefas de director, coa que será o seu testamento, non? El interpretaba, ademais, das dúas, o documentalista ficticio tamén Martin Ibergi. Bueno, o vimos tamén como autor algunhas outras películas tamén. Sí, non é a primeira vez en que saía dentro das cámaras, claro, efectivamente. Sí. Exactamente. Pero bueno, logo, pois mira, por exemplo, unha das mellores adaptacións ao cine de Stephen King, para min é del, que é Stand By Me, o sea, Cuenta Conmigo, non? Un reparto de rapaces daquela, pois, que curiosamente o que iba primeiro no reparto, Will Wheaton, foi o primeiro que desapareceu. Sí, pero que logo tivo esa recuperación co gallo da serie A Teoría de Big Bang, non? Sí, o que pasa é que eu como non son seguidor desa serie... Sí, bueno, saliu moito en Star Trek na nova xeración e despois se convertiu como unha especie de actor de culto, sobre todo o aparecer en A Teoría de Big Bang, que facía del mismo e era un ídolo, digamos, do protagonista, de Sheldon Cooper. Ves, aí xa non che podo decir porque non... empecé a ver The Big Bang Theory no seu día, pareceu unha serie pois, na que
todos eran tontos, decidí deixar de vela, simplemente por eso, así de claro. Non me fixo gracia o mundo dos frikis informáticos, pasei palabra. Bueno, pues sí, pues ten un papel repetitivo, salen bastantes episodios e eso fai de si mesmo que é un ídolo, digamos, de culto de un dos protagonistas, pues que o saibas. Ajá. Bueno, pues aparte de él aí tamén pues estaba Kiefer Sutherland, non? Que era o malo, imos decir, o rapaz un pouquiño maior que lles facía trastadas aos nosos protagonistas, nos que tamén estaba o malogrado River Phoenix, por exemplo. Bueno, era algo máis, estaba Corey Feldman. Pois sí, non? Sí. Estaba. E Corey Haim tamén. Tamén estaba, sí. Espera, pues... Sí, eu creo que sí, pues creo que estaban os dous Coris. Bueno, digo xo ahora, estamos a falar de Cruce de Camiños. Non, estamos a falar de Stand By Me. Perdón, Stand By Me, sí, efectivamente, que eu os confundo, Cruce de Camiños. Pois é outra magnífica película, agora que mencionas, outro clásico, non é de Rob Reiner, neste caso, é de Walter Hill, outro director que eu voto de menos cada semana, bueno, que nos 80 pues tamén ten gloriosas películas. Sí, outro día falaremos máis en profundidade de Walter Hill. Cuenta conmigo, vamos, Stand By Me es cuenta conmigo. ¿No? ¿Cómo, perdón? Que digo que Stand By Me es cuenta conmigo en castellano. Sí, Stand By Me, como ademais puxose de moda a canción por aquel ano 86 de original, e sigue tendo a fama que acadou entonces, e sigue vixente agora, porque convertiu pasou de ser unha canción prácticamente olvidada a ser un absoluto clásico, o Stand By Me, o un one hit wonder, podemos chamarlle, non? De Benny King, que se recuperou gracias a esa preciosa película, que, ollo, por moito que este basada nun relato de Stephen King, non é exactamente de terror. No, exactamente nin pouco exactamente. Podemos decir que case non hai thriller. É un terror infantil, se lle queres chamar así. Un medo infantil, máis ben. Pero, bueno, o importante desta película é o que agora se chama un coming of age, non? Sí. Unha película de maduración, de crecemento, de desenvolvemento persoal. Me parece, estou mirando, consultando o Internet Movie Database, que a base de datos de internet, de cine, sí. Que quizás a Biblia, non? Non atopo a Corey Haim, encontro a Corey Feldman, pero a Haim non, Bueno, pues entonces igual trabuquei meu e non está Corey Haim. Estamos falando de Stand By Me, de Cuenta Conmigo, non? Sí, Stand By Me, Cuenta Conmigo. Bueno, pero bueno, si che digo, así falando de memoria, que Corey Haim e Corey Feldman si coincidiron noutra delicia ochenteira chamada Papá Cadillac. Bueno, eu sei que coincidiron en algunha, pero en esa en concreto non. Máis dunha vez, sí. Bueno, pois Stand By Me, pois unha das mellores películas do malogrado Rob Reiner, non? Pero que máis? La Princesa Prometida, por favor. Con esa inolvidable banda sonora de Mark Knopfler, a partitura, e a canción Storybook Story tamén do añorado Willie DeVille, non? Sí, mira, unha anécdota un pouco chorra. Bueno, chorra ou como que irades tomar. A canción que soou na miña boda na entrada da noiva foi o tema principal de Mark Knopfler. Caramba, oye, pues vaya... En lugar do típico no, sonou Mark Knopfler. Eu sei que impuso na boda súa el Hurricane de Bob Dylan, Bueno, porque non, tamén. Tampouco está mal, non? No, en absoluto. Non pega moito, porque unha película sobre un boxador, unha canción sobre un boxador, pois non lle acabo de ver o sentido. Sí, pero a persoa en concreto lle gustaba e se empeñou e fixo así. Que está ben. E fixo de Hurricane e entraba en concreto era a noiva, entraba no salón de donde o convite e entraba así con eso e lle gustaba. Eu no meu caso che falo
segunda entrada na igrexa, non, isto era xa no convite, na igrexa non. Bueno. Bueno, oye, pois moi original, a túa boda, sí, señor. Bueno, entón, pois mira, directamente, pois por eso lle teño, bueno, por eso e polas súas películas, evidentemente, non? Pois ese cariño a Rob Reiner, esa princesa prometida, pois unha Robin Wright, da que todos nos enamoramos nese momento, Cary Elwes tamén, Mandy Patinkin, bueno, desa película recordarás a famosa frase, non? Bueno, chámame Íñigo Montoya. Íñigo Montoya. Tú mataste a mi padre, prepárate a morir. Efectivamente. Creo que era antes, prepárate a morir, tú mataste a mi padre. O algo así, sí, pero bueno, en ese sentido sí, yo creo que la conocemos todos. Sí, da igual. Pois deixou esa frase clásica, ¿no? Pa a posteridade. Mandy Patinkin, o olvidado Mandy Patinkin. Sí, señor. Logo foi protagonista nas primeiras tempadas da serie Mentes Criminales, sí, que é un dos mellores procedimentales de todos os tempos. Ten outra serie agora tamén máis recentemente que xa me dá un pouco de repelús vela, non recordo ni como se chama, pero anda por aí, dos últimos anos tamén. Pero creo que xa fai un papel moi secundario, non? Bueno, pois, mira, Stand By Me, La Princesa Prometida, as dúas entregas de Spinal Tap. Outra película un pouco máis seria de Rob Reiner, pois sería Algunos Hombres Buenos, con Tom Cruise, Jack Nicholson, ese xuicio militar, non? Bueno, unha película densa de Consello de Guerra, no que cada un está como sempre, o sea, Tom Cruise poñendo cara de bon e Nicholson poñendo cara de loco. Pero aparte deles dous, o resto do reparto, que me vas decir ti agora, era tamén de campanillas, había xente moi curiosa por aí. Pero de cal? De Algunos Hombres Buenos. Como se chamaba en inglés? Xa non me acordo. A Few Good Men. Ai, está lento xo axudante, No, está fatal, pero fatal de ser o frío. Pois A Few Good Men, que non sei se estaba Demi Moore, que xa non me esquecía eu dela. Estaba Demi Moore e o que facía estaba Kiefer Sutherland tamén, xa non me lembraba dela. Tamén, mira. E Kevin Bacon, que se non lembro mal facía de fiscal. E Kevin Pollak. Bueno, pois tamén. E estaba un que a mí me gustaba moito, pero morreu xa hai tempo, J.T. Walsh. Hombre, sí. Un actor que a mí me gustaba moito, sí. Sí. E estaba tamén, pois fíxate, mira, Cuba Gooding Jr., Home, a mí gustaríame saber en cantos programas de podcasts, reels e todas estas cousas que se fan agora e falan de cine, reivindican a J.T. Walsh. Pois aquí o facemos. A mí me gustaba un actor que tiña podía facer perfectamente de bo, pero que tiña cara para facer de malo. Esos personaxes ambiguos. Era un home que a mí me gustaba moito. Eu lembro, aparte de aí en Algunos Hombres Buenos, lembro moito en unha película que sale Samuel Jackson que se chama El Negociador, que Samuel Jackson prepara unha trampa e el ten que descubrir unha trama de corrupción. Con Kevin Spacey tamén. Sí, señor, que é el protagonista. E uno de los que estaba metido era, que creo que era fiscal ou algo así, tenía as mans sucias, digamos, era este J.T. Walsh, este J.T. Walsh, un actor que a mí, insisto, que me gustaba moitísimo, me parece un actor estupendo. Sí, un característico. Un secundario, clásico. Sí, un secundario, pero estivo nos anos 90, estivo en todas. Eu penso, non? Estivo... Sí, se lle veía moi a miúdo, sí. Sí, ainda o outro día botaron unha de Steven Seagal, unha que vai en un avión Steven Seagal e
y este, ¿cómo se llama? Alerta máxima. No, la del avión, la de la alerta máxima do barco e logo dun tren. Eso. A de avión es Decisión Crítica, que sale Kurt Russell tamén. Kurt Russell, sí. Que é a única esa película dirixía o montador Stuart, bueno, que foi a primeira película que dirixiu o montador. Stuart Baird. Escrito Baird, porque eu non sei como se pronuncia. Era montador. Mira que datos, de que datos me lembro, Pues a única película esa en que vin morrer a Steven Seagal, o personaje de Steven Seagal, porque en esa película morre. Soltando spoilers. Pero si esta película xa vimos todos, home. Aparte, o protagonista non é el, realmente. Que non. Bueno, pero o protagonista non é el, que Kurt Russell, o sea que... E esa película, pois en esa película sale outro, el J.T. Walsh fai de un senador que bueno, buscan si quere intervenir, bueno, é un secuestro e el se postula para axudar a mediar e, bueno, non digo máis, si lle vai ben ou non. Exacto. ¿No? Para non facer spoiler. Exacto. Vale. Unha película de acción noventeira, pois super entretida, vamos. Bueno, pues si queren descubrir un actor colosal de carácter destos secundarios, J.T. Walsh, J.T. Walsh, este Nadal poden descubrir a un actorazo, para min, un actor estupendo. Bueno, pues... Como te quedou o corpo? Me parece estupendo, xa por eso decía, a ver en que programa, podcast ou non sei, que charleta de cine se fala de J.T. Walsh. Pois aquí, señores, en Radio Culleredo, nas crónicas cínicas reivindicamos a J.T. Walsh, e non só a él, sino a outros grandes secundarios tamén que firmaban coas súas iniciais, como L.Q. Jones. Sí, señor. Traballou moito con Sam Peckinpah. Era un da corda de Peckinpah, da colección dos característicos, Slim Pickens, bueno, había aí algún heredado de John Ford, ademais, tamén, que traballaron xa, evidentemente, que con Peckinpah xa máis vellos, non? Pero que tamén estiveran xa con Ford. Bueno, pois, seguindo así un pouquiño, repasando a carreira de Rob Reiner, este director neoyorquino, natural do Bronx, non? Pois encontramos outro clásico, outra adaptación de Stephen King, que tamén das máis recordadas, non? Bueno, polas novelas, tanto a novela como a película, polo inquedante, por esa historia, por ese personaxe femenino principal que é interpretado no cine magistralmente por Kathy Bates, como foi Misery. Sí. E James Caan atado na cama. Sí, ali inmovilizado. Pois sí. Pero esa dele é de Rob Reiner, non? Sí. Sí, señor. Que me dices? Sí, home, sí. Anda. O moito me trabuco. No, pero que polifacético este home. Home, sí. Bueno, xa non era a primeira adaptación de Stephen King, xa fixera Conta comigo, Stand by Me. E que estou mirando eu que tenga tamén alguna con Tom Hanks e Meg Ryan, algo para recordar que del. Sí, no. Sí. Algo para recordar, non. Que ten o é o guionista. Harry encontrou a Sally. Cuando Harry encontrou a Sally. Esa sí que é súa. No, estou mirando como actor, cuidado, non como director, como actor. Claro, porque el tamén tiña o costume de salir en moitas. E que salía un montón, Sí. Bueno, e aparte, xa non como actor, pois como guionista ou productor, pero bueno, eu me estou ceñindo simplemente a carreira como director. Sí, es que estaba buscando e non atopaba de cando Harry atopou a Sally. Pois sí, tamén era aquela comedia protagonizada por Billy Crystal e Meg Ryan, que tamén nos deixou outro momento para a posteridade. Sí, señor, la del desayuno. No restaurante. Vamos a decirlo así. Unha escena no restaurante na que a parella pois falaba de que as mulleres podían ser capaces de fingir o orgasmo. E Meg Ryan yo demostraba,
en pleno restaurante. E ademais, e cando remataba, a señora que estaba atrás dice, eu quero o mesmo que tomou esa. Home, claro. Por certo, Ata que nabo. por certo que é del tamén un filme moito máis recente, bueno, un recente xa do ano 95, se chama O presidente Miss Wade, Sí, señor. E fíxense que xa do ano, bueno, como pasa o tempo, é verdade, E a mí, bueno, unha película amable, es que todo o cine de Rob Reiner era como amable, excepto Historia de lo Nuestro, que esa non era tan amable como Bruce Willis, e se lembro mal, pode ser con Michelle Pfeiffer, me parece? Sí, con Michelle Pfeiffer, sí. Non é que non fora amable, pero era unha película desas sobre un fracaso matrimonial, bueno, pois que te deixa pois todo ese pozo, non, de conta a historia, a trayectoria dunha parella que se enamoran, se deixan, se volven a enamorar. Unha película para min das máis quizás máis profundas dele, máis e menos alegre, non? Porque o seu cine era bastante... Bueno, desa época dos 90 e tamén Ghosts of Mississippi, que era unha, bueno, tamén unha película seria, non era unha, bueno, era un xuicio a un supremacista blanco, non? Acusado de asesinato nos 60. A película que eran os protagonistas era o terceto formado por Alec Baldwin, Whoopi Goldberg e James Woods. Tu amigo James Woods. Que efectivamente, que estivera nominado ao Oscar, sí. Que por certo se chama en español, en castellano, Fantasmas del pasado. Sí, eu a coñezo por Ghost of Mississippi. Sí, Fantasmas del pasado, sí. A coñezo máis polo título original, non? Que Sí, pois ese. Xa sabemos como é o noso amigo traductor, xa sabemos como a xente que nos escoita, si está buscando estas películas e tal, ten que buscar Fantasmas del pasado, e esta na que sale James Woods. Bueno, eu creo que vas a calquer plataforma, pos o título original, e tamén xa atopa, Bueno, se é unha plataforma que non se fía dos títulos en España, como non debería fiarse, pois sí. Efectivamente. Pero bueno, sí, bueno, ten un poquinho de todo Rob Reiner. Oye, pois a mí me sorprendeu moito pois todo este tema do falecemento, porque, bueno, eso foi Antonte, o día 14, cando faleceu. Sí, aquí nos chegou onte pola mañán, eu li a noticia, bueno, pois que dei shock, non? Aparte de pola forma da que sucedeu, el se veía sempre un home divertido, distendido, un bo tipo, non? Eso se reflexaba no seu cine. Non era un cine especialmente, valga a redundancia, pensado para pensar, pero si era un cine pensado para entreter, para divertir, e para contarche unha historia ben contada, que é do que se debe tratar toda a película, ao fin e ao cabo, non? Sí. E bueno, pois, neso Rob Reiner foi un home de cine, nunha palabra, non? Eso, xa non só como director, sino tamén como actor, como productor, guionista, bueno, un deses cineastas, non, de Hollywood que cando un proxecto lle interesaba non miraba a viabilidade comercial, porque tampouco ten autor, vale, de grandes taquillazos, non. Pero bueno, igual, si miramos o box office, a súa carreira ten máis fracasos na taquilla que éxitos, non? Pero daba igual, el si creía neste ou aquel proxecto, pues se involucraba de alguna maneira, sexa como guionista, como productor ou como director, ou como fixera falta. A súa trayectoria neste século, evidentemente, non foi como o pasado, con películas menos interesantes, un pouco máis telefilmescas, películas de baixo presuposto, non? Pero el creía que esas historias merecían ser contadas e o facía. Solo por eso merece un grandísimo aplauso e todo o noso respeto. E bueno, xa, por suposto, por toda a retaíla de películas que acabamos de comentar, non? Que ademais, curiosamente, mira, falando así delas todas xuntas, pois nos damos conta de que nas primeiras, nas principais, pois Stand By Me, ou cando Harry encontrou a Sally, ou La Princesa Prometida, pois nos deixaron momentos, frases para históricas, non? Que forman parte xa da historia do cine, seguramente sin pretendelo, que están no acervo popular, non? Sí, por eso, un director popular con máis ou menos acerto na taquilla,
filla, pero efectivamente un director dos populares, dos que fixo carreira, dos que tiñan nome e dos que, bueno, pues desgraciadamente acaba de deixarnos, ademais por de un xeito pouco brusco, como todos xa sabemos, con esa, bueno, pues esa morte violenta, presuntamente violenta, e bueno, pues hoxe a nosa homenaxe a Rob Reiner. Pois sí, esperemos que alá donde este ele e a súa dona pois podan seguir sendo felices e cando nós cheguemos alá teñamos unhas cuantas novas películas de Rob Reiner para ver. a ver se é así. Oi, pois non estaría mal. Si chegamos aló, cando cheguemos aló, que chegaremos máis tarde ou máis temprano, podemos ter moitísimas cousas para ver ali, sí, do outro lado. Bueno, si hai cine en ese lugar onde non sabemos como é, si hai cine, se pode parecer, por lo menos para nós, ao máis parecido un ceo, non? Home, digo, se hai bo cine, cuidado, non se hai cine malo, ten que ser bo. Mira, cantas novas películas poden ter feito Hitchcock, John Ford, Howard Hawks, Raoul Walsh, Murnau, Einstein, bueno, o que queiras, Ernst Lubitsch, Frank Capra, están todos. Bueno, pues hai que, o gallá teñan sala de cine, o gallá haxe sala de cine. Rob Reiner. Madre mía, bueno, pues sí. É bonito vivir un pouco a veces nestes mundos de fantasía que as mellores fantasías pois sempre nos las proporcionan unha película ou un libro, nos transportan a eses outros mundos, así que o tempo libre que teñades nestas festas dedicadeo eso a leer ou a ver algunha boa película, porque bueno, es bonito, é bonito durante uns instantes, como decía aquela canción de Joaquín Sabina, vivir outras vidas e probarse outros nombres, non? Efectivamente. Por certo, se nos vai o tempo, antes que nada, unha das que poden ver, aparte de Vaya Navidad coa Pfeiffer, é a que decías ti antes con que ven con Kira Sedgwick, The Best You Can, non ten traducción en castelán, o mellor que podas, ou algo así. O mellor que podas. The Best You Can, pois que o saiban. Que a teñen que buscar en inglés porque non hai título en español. O mellor de ti, o mellor que poidas. Bueno, pois esa... O máis literal sería o mellor que poidas. Seguramente, se lle das o traductor de turno de aquí, igual xa traduce como puedes hacerlo mejor. Algo así, seguramente. Bueno, pois unha recomendación máis tamén para o Nadal, por que non? Despois das festas voltaremos pois a semana do 12 de xaneiro, pois o 13, martes e 13, para comenzar con as crónicas cínicas 2026. Bueno, mira, o día 11 igual ainda estou de resaca da celebración do meu cumpleanos, que é o día 11 de xaneiro. Pues mira. O digo por aquelo que se algún ointe quere ter un detalle, claro, cinéfilo ou non, non ten máis. Exacto, non ten máis que pasar pola emisora e deixar o seu presente. Eso. O meu paquete, o meu nome. Será mencionado e agradecido ad eternum. Seguro. Fernando, moitísimas grazas. Unha aperta e boas festas, igual. Para todos. Un saúdo. Unha aperta.